Música tradicional e gastronomía volverán ser as grandes protagonistas das festas de San Mauro na parroquia de Lampón, con 2 xornadas de actividades religiosas e lúdicas fiéis á tradición. O programa, organizado pola Asociación Cultural San Mauro, coa colaboración do Concello, arrancará este xoves cun percorrido polas rúas da parroquia a cargo das agrupacións folclóricas Arume e o Son do Pote. Ao longo do día celebraránse 5 misas rezadas na igrexa parroquial, ademais de 2 solemnes ao mediodía e ás 7 da tarde, que incluirán procesión se o tempo permite. Unha festa que nesta parroquia de Santiago de Lampón podemos dicir que xa se celebra dende tempo inmemorial. San Mauro foi sempre un santo que tivo moitísima devoción, non solamente nesta parroquia, sino tamén nas parroquias veciñas. A primeira xornada rematará cunha sesión de fogos artificiais e unha chocolatada no salón parroquial. O programa religioso deste ano é semellante ao de anos anteriores. Haberá misas rezadas ás 9, ás 10 e ás 11 da mañán. Logo ás 12 do mediodía será a misa solemne e a procesión. E pola tarde haberá misas rezadas ás 5 e ás 6 e ás 7 será tamén a misa solemne seguida de procesión que rematará cos fogos artificiales na honra a San Mauro. E logo remataremos aquí no salón parroquial cunha gran chocolatada para todos os asistentes á misa e á procesión. A actividade festiva retomarase o sábado no Pazo de Goiáns. As agrupacións Pequenos do Barbanza e Río de Anxo serán as encargadas da alborada. A 1 da tarde celebrarase a misa solemne, seguida dunha procesión pola aldea de San Mauro. Nós temos preparada unha parte lúdica que vai unida, que é o día 17. Empezaremos pola mañá con unha misa, a 1 da tarde, e despois da misa teremos a procesión, se o tempo nos acompaña, e á volta temos a festa gastronómica dos callos e da empanada. Desa festa gastronómica amenizarán as asociacións de Xil Barbeira e Pedra da Aroña, cos seus bailes tradicionais. Un dos momentos máis agardados chegará coa exaltación gastronómica de callos e empanadas. A organización porá a disposición do público alrededor de 600 racións, 300 de callos e 300 de empanada, nunha comida popular que estará amenizada polas agrupacións Xil Barbeira e Pedra de Aroña. Como marca a tradición, a festa incluirá un gran serán, coa participación de numerosos grupos chegados de distintos puntos da comarca. Para repoñer forzas, a organización repartirá chocolate con rosca entre os participantes. Temos uns 16 grupos avisados para colaborar nesta tarde. E despois remataremos con un concerto de Ailá, que será sobre das 9:30, 10, por aí máis ou menos, e unha gran queimada para todos os asistentes. Temos tamén durante a tarde sorteos de lotes tradicionais e temos chocolate con rosca toda a tarde para quen queira tomar algo quente. As celebracións de San Mauro en Lampón pecharánse pola noite coa actuación do grupo Ailá, a elaboración dunha queimada e unha foliada final.